Buenos días. De conformidade co disposto no artigo 197 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, procédese á constitución da Mesa de Idade, integrada polos deputados de maior e menor edad de entre os presentes. O deputado de maior edad de entre os presentes é Jesús Carreira Ferreiro. O deputado de menor edad, Pablo Ribeira Capón. No presente acto seguen concurrendo os requisitos establecidos no artigo 197 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral para a tramitación da moción de censura. Ten a palabra o diputado Pablo Rivera. Moi bons días a todos. Xa que se cumpren os requisitos a dar lectura á moción de censura presentada na Deputación de Lugo o pasado 25 de setembro de 2015. Pola presente, os deputados membros da Corporación da Excelentísima Deputación Provincial de Lugo, por parte do Grupo Provincial Socialista, don Daría Campos Conde, don Álvaro Santos Ramos, don Argelio Fernández Queipo, don Manuel Martínez Núñez, don Miguel Ángel Sotuela Vega, dona Sonsoles López Izquierdo, dona María del Pilar García Porto, dona María Loureiro García, don Lino Rodríguez Ónega, don Eduardo Vidal Bahamonde, don Pablo Rivera Capón e por parte do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego, don Antonio Veiga Outeiro e don Xosé Ferreiro Fernández, todos eles suscriben este documento unha vez debatido consensuado reunidos en Lugo o 25 de setembro de 2015 expoñen a veciñanza de Lugo nas eleccións do 24 de maio deu un mandato claro de apoio a un goberno de esquerdas e nacionalistas na Deputación Provincial, facendo posible un reforzo na labor iniciada polos partidos políticos que nos últimos 8 anos estiveron a desenvolver acción de goberno no ente provincial con proxectos de grande trascendencia económica e social. As direccións galegas do PSDG-PSOE e do Bloque Nacionalista Galego asinaron un pacto para o goberno nas deputacións provinciais e o seu papel na organización territorial e administrativa galega, un pacto que naturalmente se asume como base política desta moción de censura. As liñas principais dun acordo histórico baséanse na máxima autonomía e colaboración cos concellos e na transferencia competencial de servizos e equipamentos cuxa titularidade non debe corresponder a esta institución. Desta maneira, o ente provincial ha de xogar un papel preponderante na cooperación e asistencia aos concellos, de maneira singular aos de menor tamaño. O principio democrático, os resultados electorais, tanto por número de deputados electos como por número de votos dado que fai a suma do PSDG e o Bloque, supera nitidamente a do Partido Popular. E as persoas votantes non entenden outro escenario de goberno que non sexa o aplicador de políticas de esquerda centradas no país, con afondamento na democracia e na transparencia. Lugo non pode ficar afastada do pacto político suscrito a nivel galego por aquelas dúas forzas políticas, cos seguintes motores de acción no ente provincial. Priorizar a cooperación e asistencia aos concellos con programas de axudas específicas ao longo dos 4 anos. Desenvolver un sistema de goberno local non presidencialista baseado no consenso e no acordo. Un goberno aberto e participativo,
con asesoramento nesta dinámica aos concellos, o Consello Económico e Social, consellos sectoriais, regulamento de participación da veciñanza de Lugo, continuar coa implantación de protocolización dos orzamentos participativos, consolidar a administración, pular o plan estratégico de subvencións afondando na economía do coñecemento, a innovación e as novas tecnoloxías, programas de axudas no medio rural con prioridade dos servizos básicos, axudas ao sector primario, parque de vivendas con rehabilitación sostible das mesmas, especialmente do rural, en colaboración coas organizacións civís, axudas á formación potenciando o campus de Lugo, por en funcionamento o centro de recría na Granxa Galloso Castro para o sector gandeiro, implantar o centro cinexético en Tor, formar en agricultura ecolóxica, xestionar eficientemente os fondos europeos, afondar na contratación pública estratégica, perfeccionando a implantación de cláusulas sociais e ambientais na contratación, establecendo pautas de comercio xusto, implantando a contratación electrónica. Para alén dos resultados electorais, o accidental goberno do Partido Popular na Deputación Provincial de Lugo carece dun proxecto para desenvolver e móvese entre o revisionismo e a inacción. Por todo exposto e de conformidade co sinalado nos artigos 207.3 e 197 da Lei Orgánica 5/1985 de 19 de xuño do réxime electoral xeral, preséntase moción de censura contra a señora presidenta da excelentísima Deputación Provincial de Lugo, dona Elena Candia López, con son os seguintes fundamentos xurídicos. Primeiro, esta moción de censura presentan a 13 deputados e deputadas provinciais que constitúen a maioría absoluta do número legal de membros da corporación e fundamentase no artigo 207 da Lei Orgánica 5/1985 de 19 de xuño do réxime electoral xeral ao establecer que o presidente pode ser destituído do seu cargo mediante moción de censura que se desenvolverá consonte co previsto no artigo 197. Pode ser candidato ao cargo de presidente calquera dos deputados provinciais. Segundo, os deputados que suscriben a presente moción de censura propoñen como candidato a presidente da Deputación Provincial de Lugo a don Darío Campos Conde, cuxa aceptación expresa consta tamén neste escrito de presentación de moción de censura. Terceiro, esta proposición de moción de censura presentouse perante a Secretaría Xeral da Corporación coas asignaturas dos deputados que a suscriben autenticadas por notario a fin de que acreditase que a moción de censura reunía os requisitos exixidos na lei. O Pleno, para coñecer e votar esta moción de censura, quedou automáticamente convocado para as 12 horas do 10º día hábil seguinte do seu rexistro. A Secretaría da excelentísima Deputación Provincial de Lugo remitiu certificación indicativa de tal circunstancia a todos os seus membros. Por canto se acaba de expoñer, solicitamos que se teña por presentada esta proposición de moción de censura contra a actual presidenta da Deputación Provincial, dona Elena Candia López, e se sirva admitila dispoñendo os trámites legais necesarios para a súa tramitación levándose a termo. A continuación, para finalizar, dou lectura á aceptación de candidatura á presidencia da Deputación Provincial. Don Darío Campos Conde, deputado da Corporación Provincial de Lugo, de acordo co establecido no artigo 207 en relación co artigo 197.1, letra A, da Lei Orgánica 5/1985 de 19 de xuño do réxime electoral xeral, acepta de forma expresa a súa designación polos deputados e deputadas provinciais que asinan o presente documento como candidato á presidencia da Deputación Provincial de Lugo. Moitas gracias. Ten a palabra o candidato á presidencia, señor Darío Campos. Señoras e señores deputados, alcaldesas, alcaldes e demais autoridades, cidadáns de toda a provincia de Lugo, bos días. É indispensável comenzar a miña intervención facendo referencia ao pasado 24 de maio, día das eleccións municipais, no que os lucenses refrendaron maioritariamente ao Goberno do Progreso dos últimos 8 anos na Deputación de Lugo. O 24 de maio, a maioría dos lucenses dixeron alto e claro que querían un goberno de esquerdas na provincia, co Partido Socialista e o BNG só compre facer unha breve análise dos resultados electorais para corroborar isto. O PP perdeu o apoio de 26.000 lucenses e 10 alcaldías, levando todo un varapalo electoral nos comicios do 24 de maio.
O PSOE acadou os mellores resultados na historia da provincia, superando os 65.000 votos, ganando 28 alcaldías e obtendo responsabilidades de goberno sobre o 80% da poboación da provincia de Lugo. O BNG prácticamente mantivo os seus apoios con respecto ao 2011, con máis de 26.000 votos. En definitiva, un maior número de lucenses deron o seu apoio ao PSOE e ao BNG. Socialistas e nacionalistas superamos en 13.000 votos aos populares nesas devanditas eleccións. A cidadanía falou e a súa vontade foi e é continuar co goberno de progreso dos últimos 8 anos na Deputación de Lugo. Pero se ao principio da miña intervención dicía que era indispensable facer referencia ao acontecido nas eleccións municipais do 24 de maio, tamén o é falar do 24 de xuño, a posesión da nova Corporación Provincial, no que sucedeu o que nunca debera suceder, negar a decisión maioritaria dos lucenses e deixar caer en mans do Partido Popular o goberno da Deputación de Lugo. Pedín desculpas públicas aos lucenses, unha... Silencio, por favor. Perdón. Pedín desculpas públicas aos lucenses, unha, dúas e máis veces. E volto a facelo hoxe, porque entendo que é de xusticia e dignidade facelo. No meu nome e no de todos e cada un dos deputados que integran o meu futuro goberno, pido perdón aos cidadáns da provincia por truncar o Executivo de Progreso na Deputación de Lugo, que democráticamente, cos seus votos nas urnas, decidiron por maioría o 24 de maio. Erramos. É certo que erramos. E durante 3 meses, co Partido Popular na Deputación de Lugo, os cidadáns non só non tiveron as políticas de futuro que maioritariamente reclamaron continuar na provincia, co PSOE e co BNG ao fronte, senón que sofriron políticas destructivas, caciquís e baseadas na seguinte frase xa conocida por todos. A Xunta de Galicia convida e a Deputación de Lugo, con cartos de todos os veciños desta provincia, paga. Para recuperar a normalidade democrática e para poñer fin a ditas políticas destructivas e retrógradas nas que a Xunta convida e a Deputación paga, PSOE e BNG presentamos a moción que hoxe debatemos. E neste punto, tendo en conta as calumnias e as difamacións de algúns, quero aclarar o seguinte. A moción de censura é unha das máis claras expresións do principio democrático e do dereito de participación política. É un proceso previsto na Constitución, na legislación electoral, no réxime local e nos parlamentos autonómicos. Polo tanto, nada de infame e nada de antidemocrático, como algúns apuntaron. Infame e antidemocrático é que un presidente da Xunta, un vaceiro dun grupo político do Senado ou un presidente da FEGAN desprecie deste xeito o principio democrático. Infame sí que é que un partido político se apoia nun tránsfuga para levar a cabo unha moción de censura, como sucedeu recentemente en Boimorto, ou que o mesmo grupo político apoia a candidatura dunha única persona e doutro partido para desbancar o goberno elixido nas urnas, como aconteceu no Concello de Miño. Estas sí son operacións oscurantistas e antidemocráticas que van en contra da decisión dos cidadáns. Pero volvendo ao debate que nos atinxe, é evidente que non hai nada máis democrático que plasmar no Goberno Provincial da Diputación a decisión da maioría dos lucenses nas eleccións do 24 de maio, nas que PSOE e BNG conseguimos máis apoios que o Partido Popular. Polo tanto, hoxe, a través desta moción, queremos recuperar a normalidade democrática e reconciliarnos cos intereses dos cidadáns, restablecendo, para elo, un Goberno de progreso na Diputación que continúes cos proxectos de futuro que nos últimos 8 anos fomos capaces de poñer en marcha PSOE e BNG. Non hai nada máis xusto e democrático que facelo. Moitas grazas. Ten a palabra a ilustrísima presidenta da Diputación Provincial de Lugo, doña Elena Candia.
Bo día a todos e todas, cargos públicos, alcaldes, veciños e veciñas da nosa provincia. O pasado 24 de xuño, os deputados e deputadas que conformamos este Grupo Provincial Popular presentábamonos ante esta institución coa encomenda e a responsabilidade que nos deron os veciños e veciñas desta provincia o converternos na forza política máis votada nas pasadas eleccións municipais e, por conseguinte, a forza política gañadora. Entendendo como responsabilidade a capacidade de dar resposta aos problemas dos veciños e veciñas da nosa provincia. A nosa máxima ao longo destes meses foi cumprir con esa vontade expresada nas urnas a través dun traballo riguroso, serio e comprometido cas necesidades de todas e todos. Preocupámonos porque a Administración tivera vida dende que chegamos ao Goberno e que ningún só trámite quedara nin paralizado nin ralentizado. Teño que reconocer que non foi unha tarefa doada, posto que a medida que avanzábamos na nosa acción de goberno, íamonos atopando con innumerables erros de xestión e malas prácticas dos nosos antecesores, neste momento, oposición. Pese a iso, seguimos adiante cos programas provinciais de emprego, cos convenios e axudas aos concellos da provincia e comenzamos a articular as liñas maestras do noso proxecto co que darlle resposta, como decía, aos problemas da nosa provincia, centrados especialmente na cooperación cos concellos e nos servicios sociais. Recordo nestes intres as palabras de Cánova que decía que aquel que na doutrina é adversario non é nin debe ser considerado inimiga e hai que decir que en moitos casos así fun tratada. Quero aproveitar esta intervención previa á votación para reivindicar sen rubor e con firmeza que foi o Goberno do Partido Popular a través desta institución o partido que avanzou no equilibrio territorial desta provincia e que sentou as bases para se recuperar a súa reputación e a súa boa imaxe nesta institución. E fago esta afirmación de xeito contundente, pero ca humildade que debe ser a chave que abra todas as portas. Temos un compromiso coa provincia que incluso de prosperar a moción hai que recordar que o éxito non dá nin quita razóns, non vai cesar hoxe. Iso tamén o quero poñer ben claro, senón que sae reforzado o comprobar que somos o único partido capaz de garantir a transparencia e o vou facer nesta institución a través dunha xestión centrada, única e exclusivamente en dar resposta ás necesidades da provincia de norte a sur, de leste a oeste. E, polo tanto, pase o que pase, en función dos intereses políticos da oposición, aquí prosegue un intenso traballo que contribuirá a que ese modelo de provincia que trazamos se poida materializar. Todo o noso empeño estará dirixido a que, dunha maneira ou doutra, non volvan a imporse políticas que trouxeron a discriminación a esta provincia disfrazadas de falso progresismo. É increíble, Aquel 24 de xuño establecemos un pacto cos cidadáns que non só imos manter de xeito irrenunciable, senón que reforzaremos a partir de hoxe, porque somos o partido que se atopa máis preto da xente e fomos, neste tempo, os que tivemos á fronte da Deputación unha man tendida a alcaldes, un goberno próximo e accesible para todas e todos os cidadáns, un equipo transparente que se puxo ao lado da xente e tratou de impulsar esta institución como unha garantía de futuro, de solvencia e de confianza.
Lamentamos que poida volverse a un tempo no que os intereses particulares estean por riba das persoas, por riba das necesidades, e que sexan os acordos de despacho de restaurantes ou cafeterías os que se impoñan aos proxectos políticos. Fronte a iso, nós só teremos unha resposta: traballo, traballo e traballo. É a defensa sen cartel de todos os nosos alcaldes e de todos os nosos veciñas e veciños. A nosa dedicación e entrega legitimou a un goberno que, lonxe de verse paralizado pola situación, se enfrontou aos problemas e tratou de sacar adiante o seu cometido. Unha institución que mantivo diálogo con outras administracións, que deu a cara nos temas do país nos que se lle requiriu e que conta cun proxecto sólido para unha provincia en crecemento e con moitas posibilidades de futuro. Atoparon en nós a un goberno receptivo, no que se recibiu por igual a todo o mundo con independencia da súa orixe política e unha institución con portas abertas aos servicios dos lucenses. De prosperar esta moción, o noso quedará como goberno que lle tendeu a man aos cidadáns e camiñou con eles frente aos gobernos cuxo único pilar eran os intereses particulares. Polo tanto, vostedes serán os que decidan o legado que lle queren deixar ás xeracións vindeiras e saben que o noso foi e seguirá sendo un goberno activo con un único obxectivo: resolver os problemas. Está claro que esta moción non vai contra a xestión dun goberno provincial, porque o noso traballo está á vista. Traballouse día a día sen facer caso a chantaxes políticos. Compre recordar a Castelao, no seu libro de Sempre en Galiza, que na política decía Castelao que na política do noso país predominaban homes incapaces e que esa incapacidade non proviña da incompetencia, senón da intransixencia e do afán de mando, que foi o que pasou aquí. Iso se produceu nesta institución. E só agardo que despois de hoxe se siga a facer o que o equipo que encabezo fixo: interpretar o poder non como unha lei para dominar os demais, senón como un proceso de excelencia ao servicio dos demais. Interveñen agora os portavoces dos grupos políticos. Polo Bloque Nacionalista Galego, don Antonio Veiga. Moi bons días, señoras diputadas, señores deputados. Bos días tamén a todo o público que hoxe nos acompaña. As veciñas e os veciños de Lugo, como xa se dixo antes, nas pasadas eleccións municipais do 24 de maio, deron un mandato claro de apoio a un goberno nacionalista e progresista na Diputación de Lugo, refrendando o traballo realizado polo BNG e polo PSDG-PSOE nos mandatos anteriores, nos que se abriron as portas desta institución a todas e todos os lucenses, a todos os colectivos, ao conxunto dos concellos, dando participación e achegando servizos a todas as comarcas. Nos últimos 3 meses, o Goberno do Partido Popular foi a antítese das políticas desenvolvidas ata o 24 de maio polo Goberno nacionalista e progresista. E a proba máis clara disto foron as actuacións do Goberno do Partido Popular nas últimas 2 xuntas de Goberno, onde, por vía extraordinaria, aprobaron máis de 30 convenios por importe de 4,8 millóns de euros para concellos gobernados polo Partido Popular. Só un, o de menos cuantía, foi para un concello non gobernado por eles. Esta é a verdadeira cara do Partido Popular.
a utilización da Deputación e dos recursos públicos para os seus fins partidarios. Unha viaxe atrás no tempo, intentando levar a provincia ás cavernas do caciquismo de tempos pretéritos. Os concellos non son nin do Partido Popular, nin do Partido Socialista, nin do Bloque Nacionalista Galego, nin de ningunha outra formación política. Os concellos son das veciñas e dos veciños, as mesmas veciñas e veciños que a Cotío sufren con desesperación o desmantelamento dos servizos públicos, os brutais recortes na sanidade e no ensino, executados desde a Xunta e desde Madrid polo Partido Popular, e coa complicidade nestes 3 meses do Goberno da Deputación de Lugo, que en lugar de opoñerse a eles, limitouse a agochar e maquillar todos estes recortes, asumindo obrigas e competencias que lle corresponden á Xunta e ao Estado. Polo tanto, para o Bloque Nacionalista Galego son censurables estas políticas e censurámolas nós agora como representantes políticos e censuras tamén unha maioría social, nacionalista e progresista que xa falou claro o pasado 24 de maio. Unha maioría social que tamén fala claro na rúa, cando con elas e eles compartimos as súas demandas en múltiples movilizacións en contra das reformas laborais e dos recortes en sanidade, ensino e demais servizos básicos. Esa maioría social é a que demanda a conformación dun goberno nacionalista e progresista, acorde co mandato emanado das urnas. Un goberno que contribúa a corrixir o desequilibrio territorial, que traballe como en mandatos anteriores para frear o despoboamento, para que todas as lucenses, todos os lucenses, poidan ter acceso aos mesmos servicios, independentemente de onde vivan, na cidade, en vilas grandes ou en vilas pequenas ou en aldeas. Un goberno que garanta a igualdade de todos os concellos na prestación de servicios básicos e que apoie e priorice actuacións para implantar servizos de forma cooperativa e de carácter supramunicipal e que as decisións políticas, económicas e de investimento teñan como eixo fundamental da súa actuación os concellos. E tamén un goberno que na súa acción aplique medidas de igualdade de xénero de xeito transversal e cos concellos, en o que a lingua a empregar, a promover e defender e difundir siga a ser o galego, porque renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Precisamos a lingua se queremos vencer, como decía o noso poeta galego por excelencia, o noso poeta de Lugo, da Terra Chá, Manuel María. Un goberno tamén que siga respaldando ao noso tecido asociativo, cultural, social e deportivo, como elemento dinamizador do noso pobo e como garantía de participación cidadá. Este goberno conformarase tamén no contexto dun programa marco entre as dúas forzas políticas que asinan esta moción e que se está aplicando xa nas diputacións de Pontevedra e A Coruña, con transparencia, eficacia e garantindo a participación e a pluralidade. E en base a ese acordo, comprometémonos tamén a acometer ao longo deste mandato unha decidida política de delimitación das funcións da Deputación de Lugo, axustándoas ao seu estrito marco competencial, a cooperación xurídica técnica aos concellos e impulsar a maior transferencia de recursos económicos posíveis cara aos concellos. Unha vez máis, o Bloque Nacionalista Galego asume o reto ilusionante de volver a abrir as portas desta institución a todos e todas as lucenses, tendo como premisa básica o diálogo permanente con todos os concellos, independentemente da súa cor política, cos colectivos sociais e coa oposición, a que lle pedimos tamén a mesma colaboración que lle demos. Por todo exposto, hoxe imos facer que se cumpla a vontade democrática das veciñas e veciños expresada nas urnas o pasado 24 de maio. Ten a palabra o viceportavoz do Partido Socialista, don Álvaro Santos. Señoras e señores deputados, alcaldes, alcaldesas e demais autoridades,
Veciñas e veciños da provincia de Lugo, bos días a todos. Os dous obxectivos da moción de censura que PSOE e BNG presentamos ao Pleno Provincial son os seguintes. O primeiro, recuperar a normalidade democrática na Deputación, pois os lucenses decidiron maioritariamente o 24 de maio que querían un goberno de esquerdas, de PSOE e BNG, nesta institución, rexeitando o Partido Popular. Cantas veces escoitamos neste salón de plenos esa frase que di o que é medible non é interpretable. Pois moi ben, apliquémola e o 24 de maio vemos como PSOE e BNG acadamos o apoio de 13.000 lucenses máis que o Partido Popular. O segundo obxectivo da moción é continuar coas políticas de progreso de PSOE e BNG, poñendo fin ás políticas caciquís e destrutivas do Partido Popular nas que a Xunta convida e a Deputación paga. E poño os exemplos. Comezo coas políticas caciquís. Non se viu nada máis caciquil que ter unha presidenta da Deputación que traballa e cobra comisións por facer seguros ao mesmo tempo que recibe máis de 63.000 euros ao ano do erario público desta Deputación por unha adicación exclusiva. E as probas me remito. Fíxense e comproben quen mentía hai uns días e quen non o facía. O 11 de setembro, a señora Candia aseguraba aos medios de comunicación que non seguía actuando como interventora de seguros e ata afirmaba, e leo textualmente palabras da señora Candia, que non teño neste momento nin xestiono directamente clave de ningunha compañía de seguros, pode perfectamente demostrarse. Ese mesmo día, a señora Candia actuou como mediadora e interventora de pólizas de seguro. E non o fixo só ese 11 de setembro. Aquí están as probas. 11 de setembro, póliza de seguros, agente exclusivo Candia López, María Elena. Outra póliza de seguros do 11 de setembro, intervención Candia López, María Elena. 1 de setembro, outra póliza de seguros, intervención Candia López, María Elena. E o 26 de agosto, outra intervención de outra póliza de seguros por Candia López, María Elena. Unha presidenta, polo tanto, comisionista e tan sumamente caciquil que en poucos días repartiu preto de 5 millóns de euros exclusivamente entre os concellos do Partido Popular. Tentaron camuflar esta cacicada con mayúsculas, con mentiras facilmente desmontables. Por exemplo, nas xuntas de goberno do 15 de maio e do 22 de maio, ás que vostedes mesmos fixeron referencia, PSOE e BNG aprobamos investimentos de 143.000 euros para Barreiros, de 100.000 euros para Ovicedo, 110.000 para Foz, 200.000 para Baralla, 56.000 para Mondoñedo, 150.000 para Río Torto, se pilla antes a un mentiroso que a un coxo. E pódolles poñer máis exemplos do seu caciquismo. Para o Partido Popular, a Deputación de Lugo é un pastel que quixeron repartir entre os seus 12 deputados ata o punto de nomear un goberno contrario á lei para chupar todos do bote. Uns vicepresidentes, outros deputados delegados, outros na xunta de goberno e veña todos a cobrar. Suprimiron fondos para emprego en toda a provincia para incrementar en 500.000 euros outras axudas en beneficio do Partido Popular. Só é preciso comparar as axudas do fogar de 2014 e 2015 para ver que o incremento que houbo recaeu nun 66% nos concellos do Partido Popular. E non me esquezo dos exemplos de políticas destrutivas e nas baseadas neso de que a Xunta convida e a Deputación de Lugo paga. Perderon máis de 1 millón de euros de fondos europeos porque non foron capaces de poñer en marcha ningún só curso do Pacto polo Emprego. Iso sí, culparon disto o anterior goberno. Ese goberno que organizou máis de 200 cursos do que se beneficiaron 3.000 desempregados e non perdeu ningún só euro. E máis, o goberno de Besteiro conseguiu 37 millóns de euros de fondos europeos. E vostedes, porque aínda non nos quixeron dicir se teñen en marcha medidas para conseguir novos fondos, xa que o prazo para solicitalos leva tempo aberto. Desconfío que non, porque estiveron máis ocupados en xudicializar toda a vida administrativa e política na súa obsesión por destruir todo o que durante 8 anos fixemos PSOE e BNG. Din que denunciaron Innóvate cando pasou con sobresaínte todas as auditorías que lle fixo o goberno de Rajoy, que ata nos premiou con máis fondos. Pero vostedes nin se fían de Rajoy.
e, ao parecer, contrataron con 18.000 euros unha auditoría externa a unha empresa de asistencia informática que xa dará que falar. Vamos, que seguro que fixeron o mesmo control que o propio Ministerio. Tamén dixeron que ían denunciar as obras da UNED, unhas obras contratadas na presenza da señora Candia, que nunca presentou alegación algunha. Que casualidade que agora a presidenta si teña dúbidas e non as resolva nin cos técnicos da Deputación, nin cos da Universidade, nin tampouco co padroado da UNED, pois deulles plantón na Comisión de Seguimento das Obras. É mellor denunciar e tentar paralizar a construción en Lugo da sede da UNED de referencia no noroeste de España. A súa obsesión por destruir todo o que fixo o goberno de Besteiro é tal que puxeron excusas para frear absolutamente todos os proxectos que deixamos en marcha. A posta en marcha do centro de Recría, a apertura das residencias e centros de día, o ben empregado 2, rebuscaron impedimentos para todo e así non facer nada máis que desfacer. En definitiva, o resumo dos seus 3 meses de goberno foi caciquear, destruir e tentar pagar as débedas na provincia de Feijóo, a quen non lle pediron nada. Todo o contrario, véxase aquela primeira oferta de compra da Cámara de Comercio. Polo tanto, con esta moción de censura queremos poñer fin a este goberno caciquil e destrutor desta presidenta e dos seus 11 compañeiros de pupitre do Partido Popular. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Grupo Popular, Juan Carlos Armesto. Gracias. Señores diputados, alcaldes, autoridades, público que nos acompaña. Bos días e benvidos. Señora Presidenta da Diputación Provincial, gracias en nome do Partido Popular. Gracias en nome da maior parte dos funcionarios desta casa. E gracias en nome dunha inmensa maioría de lucenses que viron só en 3 meses de goberno outra forma de entender e ver a política. 3 meses de todos a unha, 3 meses de traballo intenso, onde todos os funcionarios se sentiron integrados, sin distincións, sin discriminacións. 3 meses onde todos os concellos se sentiron nesta institución como algo propio, como a Casa dos Concellos. Todos os concellos que o solicitaron foron recibidos e atendidos. Chegamos para sumar, non para restar nin para dividir. Querida Presidenta, deixa no menor tempo posible o maior e mellor dos apoios posibles. Será lembrada por ser a primeira muller presidenta en gobernar a Diputación de Lugo. Será lembrada por ser a primeira muller en presidir unha Diputación galega. Pero, sobre todo, será recordada por a súa altura de miras. Por ser o seu traballo e a dedicación, por ter demostrado outro xeito, o xeito de gobernar. Por todo iso, gracias. Foi un prazer. Foi un prazer e un orgullo ter formado parte do seu goberno. Por outro lado, quero lembrar as palabras do señor Álvaro Santos, que manifestou na última sesión plenaria, e dixo literalmente: home, nos 8 anos de traballo, nos 8 anos de goberno, traballamos máis que vostedes en 3 meses. Home, certamente. Por unha cuestión matemática, facer máis en 3 meses é francamente imposible. Déronse grandes avances en materia social, considerada unha prioridade por esta corporación. E os funcionarios recuperaron moitos dos dereitos perdidos nos últimos anos. O 24 de maio celebraron eleccións municipais e, por tanto, tamén a Deputación. O Partido Popular foi o claro ganador, gañando as eleccións por máis de 14.000 votos sobre ustedes, señores do PSOE, na provincia. Estamos no século XXI, na Europa da democracia e da liberdade. Nesta Europa, na inmensa maioría dos países, con estes resultados, o Partido Popular gobernaría esta Diputación por lei. Pero non só o farían na inmensa maioría de Europa, senón que tamén o faría en Norteamérica e nun sinfín de países desenrolados e democráticos.
Pero como o mandato dos electores non lle gustou nin aos señores do PSOE nin ao do BNG, pactaron a suma de perdedores para non deixar gobernar o gañador. E só foi o 24 de xuño, a través do esperpento, as liortas internas e o seu odio cego por o poder, o que permitiu gobernar e fixo posible un goberno serio, honrado e traballador. Un goberno de todos e para todos, igualitario e non totalitario. Integrador e non sectario. Pero se non lles parecía pouco o espectáculo dado, volven que a segunda edición e presentan esta moción de censura. A moción da vergoña, da indignidade e da incompetencia. Non son capaces de presentar unha moción onde podan censurar a acción de goberno. Non son capaces de atopar un só motivo para censurar, salvo que nos ven a dicir que a presidenta da Diputación tiña traballo antes de ser diputada. Bueno, pois non o poden dicir ustedes, pero para nós é unha honra ter ao frente unha persona que soupo ter traballo. Fan esta moción a brava. Fan o quítate tú que me poño eu. E sabemos que o fan porque teñen que dar de comer a moito estómago agradecido, a moito estómago necesitado o que teñen que pagar moitos favores. Pero vamos por partes. Señor Martínez, que queda da súa dignidade? Que queda de ou son presidente ou nada? Pois digo eu. Pois digo eu, nin presidente, nin vicepresidente, delegado de obras xa veremos, e sobre todo xa veremos por canto tempo. Dentro de media hora teremos votado esta moción. Si prospera, xa non será nin necesario nin útil. Acórdese e falaremos. Verá como irán apartando, arrinconando e antes que despois cesando. Fixéronlle ao señor Orozco, fixéronlle ao señor Santín, fixéronlle a vostede e o que é máis grave, voltanlle a facer. Pediu cabezas, non llas deron, pero esas persoas siguen nesta institución. Teñen poder e dentro de media hora, que vostede xa non será nin útil, empezará a estrategia do desgaste, do abandono. Adeus, señor Martínez, de héroe a villano en 3 meses. Cal foi o seu prezo? Quen e con cargo a que se vai a pagar? Tanto ruído para ao final caer tan baixo. As súas palabras continuas e constantes sempre foron: se cumpren, non habrá problema. Pregúntolle, cumpriron, señor Martínez? Pagaron? Que acordos escuros e indecentes pactaron ou firmaron que non se poden saber? Non teña a menor dúbida de que o tempo pasará factura, como tamén o farán os votantes de Becerrea e do resto da provincia. Sigamos. Señores do BNG, en palabras do señor Martínez, talibanes yihadistas. Ían de limpos, iban de honrados. O seu santo e seña era cun imputado non. Por van pactar un goberno non con un, senón con 3 imputados. E un a punto de abrirlle xuicio oral. Tanto fume, tanta palabrería para querer tan baixo. Pero así lles vai. Lévanse deitando e apoiando incondicionalmente o PSOE durante anos e anos. E cal é o seu resultado? Pois que tenden a desaparecer. As mareas suben, a nova sube e vostedes desaparecen. A xente plantéxase que diferencia hai entre votarlles a vostedes ou ao PSOE. Si de antemán o PSOE sabe que vai a dispoñer dos seus votos. Perderon Monforte, perderon Mondoñedo, perderon Río Torto. Que lles queda? Si creen que están a facer ben, sigan. Dentro de nada serán historia. Mentras o PSOE saca réditos do seu matrimonio, vostedes desaparecen. Queren vicepresidir a Diputación, a Casa dos Concellos. E vostedes gobernan 3 de 67 e baixando. Síntoma dunha inutilidade manifesta. Señores do PSOE, tanto teñen que tapar nesta casa, tan nerviosos estaban que dende o minuto primeiro só pensaron nunha cosa de derribo sin precedentes? Tanto medo tiñan a que aflolasen a verdade das súas vergoñas? Miren, hoxe é un día triste. Os cidadáns rexeitan a política, e non é de extrañar. Vostedes están a amosar a peor da política, a cara máis sucia e corrupta, a cara da chalanería, da compra de bondades e de intereses escuros.
Digan que acordos pactaron, que compras fixeron, e díganos xa para que os luceses saiban que tipo de políticos intentan ocupar o goberno. Mentre non o digan e non aclaren a todos, saiban que a dúbida, sombra e oscuridade pesará sobre vostedes. Se esta moción prospera e se converte en presidente desta institución, señor Campos, pídolle por ben desta institución, por ben da democracia e, se mo permite, por ben do Partido Socialista, que limpia e poña orden no seu grupo. Pídolle, e pídolle moi en serio, que non máis funcionarios o zulo. Pídolle que non máis funcionarios oscurantismo, esquecemento. Donde está esa parte do seu partido que di chamar sobreira? Se non limpia o seu grupo, se non pon orden, ningunearano. Será un presidente de palla. Free e poña orden na súa bancada. Se para iso necesita axuda, conte con este grupo. Se esta moción non prospera, este Goberno provincial seguirá a traballar arreo a prol dos lucenses e con diálogo cas dúas forzas da oposición. Se prospera, aceptaremos a decisión con pleno respeto e co compromiso de levar a cabo unha oposición leal, constructiva, seria e responsable. Remato como empecei, dando as gracias aos funcionarios desta casa, a todos os cidadáns da provincia, e dicindo alto e claro: Presidenta, fuche un trago de aire limpo nesta institución. Para min e para todos os compañeiros de goberno foi un placer estar ás túas órdenes. Gracias. Rematadas as intervencións, vamos proceder á votación da moción de censura. Vótase sí, non ou abstención. Según eu vaya lendo, van pasando a depositar o seu voto. Partido Xudicial de Chantada. Don Ramiro Moure Ansuar. María de Pilar García Porto. Partido Xudicial de Fonsagrada. Don Argelio Fernández Queipo. Partido Xudicial de Villalba. Don José Ulla Rocha. Don Eduardo Vidal Bahamonde. Partido Xudicial de Mondoñedo. Doña María Elena Candia López. Don José Demetrio Salgueiro Rapa. Don José Manuel Llanes Ginzo.
Don Darío Campos Conde. Doña María Loureiro García. Don Antonio Veiga Outeiro. Partido Xudicial de Monforte. Juan Carlos Armesto Quiroga. Don Miguel Ángel Sotuela Vega. Partido Xudicial de Lugo. Doña María de los Ángeles Teijeiro González. Jesús Carreira Ferreiro. Jesús Carreira Ferreiro. Don Francisco Javier Balado Teijeiro. Don José Pardo Lombao. Don José Antonio García López. Don Manuel Jesús González Capón. Don Manuel Martínez Núñez. Don Pablo Rivera Capón. Don Álvaro Santos Ramos. Don Lino Rodríguez Ónega. Doña Sonsoles López Izquierdo.
e don Xosé Ferreiro Fernández. Agora procedemos ao recuento dos votos. Sí. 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 No. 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 Non. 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 Sì. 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 No. Sì. Non. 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 Sì. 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 Unha vez feito o escrutinio, prospera a moción de censura. Por lo tanto, don Darío Campos, se fai o favor, pase para o xunado local. Don Darío Campos Conde, xurades ou prometedes pola vosa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de presidente da Diputación Provincial de Lugo con lealdade ao Rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Prometo.
para el escaño, o para el lateral, para que... Ahora, señora, Ocupa la presidencia del grupo. pero... José María. Señoras e señores diputados, alcaldesas, alcaldes e demais autoridades, veciñas e veciños de toda a provincia, que sois os auténticos protagonistas. Sempre entendo que a política é unha actividade social que naceu por e para resolver os problemas dos cidadáns. E baixo este concepto da política, este veciño de Viloudriz, parroquia de Pontenova, que lles está a falar, decidiu no 2006, xunto a varios compañeiros, formar un equipo para resolver os problemas dos cidadáns. Ou, como dixen por aquel entón, hai xa 9 anos, un equipo de veciños para axudar aos outros veciños. Tras máis dunha década na que o PSOE non tivo representación na Pontenova, aquel 2006, como lles decía, formamos un equipo socialista. Comenzamos a nosa nova andaina visitando parroquia por parroquia, casa por casa, para coñecer e escoitar as verdadeiras preocupacións dos nosos veciños, co único fin de darlle resposta. En pouco máis dun ano, chegadas as eleccións municipais do 2007, os pontenoveses deronnos a súa ampla confianza, pois pasamos de non existir na Pontenova a entrar no goberno municipal con maioría absoluta. Foi todo un reto, que asumimos con humildade, honradez e moito traballo, que deron os seus frutos. Elección tras elección, non só revalidamos esa ampla confianza, senón que conseguimos que máis veciños nos desen o seu apoio. Nos comicios deste ano acadamos o 60% dos votos. Hoxe asumo un novo reto, o de presidir a Deputación de Lugo, do mesmo xeito que o fixen en 2007, cando cheguei á alcaldía da Pontenova, fago con humildade, honradez e con ganas de traballar e facer política. É dicir, de resolver os problemas de todos e cada un dos 350.000 lucenses. E para que isto sea posible, é necesaria a unión de todas as forzas políticas con representación nesta Cámara, ou nesta institución. Por iso agradezo a Ernesto a idea de que debemos colaborar. Eu creo que neso, por aí vamos ben. Cada un de nós temos unha gran responsabilidade, a que nos concederon os lucenses o 24 de maio. Por iso fago un chamamento á unidade. Non podemos mirar cara atrás, senón cara adiante, e respetar a voluntade dos lucenses o 24 de maio, data na que refrenderon un goberno de PSOE e BNG na Diputación. Esta institución tivo unha transformación histórica nos últimos 8 anos.
posto que despois de varias décadas abriu as portas aos lucenses. Converteuse nunhas deputacións máis transparentes de España, respondendo ás cousas que pretendemos mellorar e as verdadeiras preocupacións dos veciños e pasou a ser a casa de todos os concellos. Estes volverán a ser os piares do organismo provincial. A partir de hoxe mesmo, as portas da Deputación ábrense de novo e restablécense as políticas de futuro. Polo tanto, remataron as excusas. Este Goberno terá como prioridade poñer en marcha o centro de recría, a rede pública de residencias e centros de día nos concellos, ao tempo que continuará con todos os programas de creación de emprego, dotación de servicios públicos no rural, mellora das infraestructuras viarias e impulso dos sectores productivos da provincia. A nosa máxima será cooperar para sumar. Como alcalde que son, e non podo olvidar, a cooperación cos concellos centrará o día a día deste Goberno. Como dixen, remataremos proxectos empezados polo compañeiro José Ramón Gómez Besteiro. Remataremos ditos programas e empezaremos outros novos, como pode ser a xestión de residuos ou o aforro enerxético. Traballaremos man a man con os 67 municipios, con todo o importante conxunto asociativo da provincia e con todas as administracións, sexan da cor política que sexan, tal e como sempre fixo o Goberno do meu compañeiro José Ramón Gómez Besteiro. Esta colaboración permitiu a posta en marcha de importantes proxectos, como, por exemplo, o Consorcio Provincial de Bombeiros, o tema dos grupos de emerxencia supramunicipal, etc. O futuro de Lugo pasa, indudablemente, pola participación cidadá, por coñecer as verdadeiras necesidades dos nosos veciños, tal e como esta institución fixo co anterior executivo de PSOE e BNG, con medidas pioneiras en España, como os orzamentos participativos. Só deste xeito podemos facer política con maiúsculas, resolvendo, polo tanto, os problemas dos cidadáns. A lacra do paro, o ataque ao estado de benestar, a caída da natalidade, o cancro da inmigración que dispersa a nosa mocidade polo mundo, a pérdida de peso político no Estado, a desertización rural tan importante en Lugo. Todo isto fai que a situación da provincia sea gravísima. E pídolles aos responsables autonómicos que actúen ante esta situación e brindolles de novo a colaboración deste Goberno provincial, a igual que espero a súa para os nosos proxectos de futuro na provincia de Lugo. Remato cun novo chamamento á unidade para sumar e facer política con maiúsculas, resolvendo os problemas dos nosos cidadáns. Pola miña parte, sinto-me orgulloso de presidir esta Deputación, pero tamén, e sendo consciente das miñas limitacións, sinto unha gran responsabilidade sobre as miñas costas. Con humildade, honradez, traballo e dedicación, espero altar a altura do cargo. Moitas gracias.